A todas vamos a comenzar este pleno con certo retraso e vamos a facelo da seguinte forma. Os servicios técnicos nos van a dar a palabra, bueno, a palabra doulle a eu, pero el conecta con quen lle toque o turno de palabra, gira a cámara, por lo tanto queda garantizado tanto a grabación de sonido como de imagen. O que non podemos ter controlados son os tiempos en esta pantalla. Vamos a controlalos a través do teléfono móvil e eu, cando acaben os 3 minutos ou os 2, según proceda, lle direi que se lle acabou o tempo. Aquí hai un cronómetro que está á miña esquerda e á dereita do secretario, que ao mesmo tempo vai a ser el quien dé fe de que se cumpren os tempos establecidos. Por lo tanto, iniciamos o pleno da corporación. Constatamos o quórum, secretario. Queda constatado o quórum. Empezamos este pleno co punto número 1, que é a declaración de urxencia desta sesión. A declaración da urxencia desta sesión está abocada á aprobación definitiva da ordenanza do lixo, que é necesario aprobalo en pleno e publicalo no boletín oficial da provincia antes do día 1 de xaneiro para que entre en vigor. Por lo tanto, este é o motivo da urxencia, se non daría tempo. ¿Algúna intervención? ¿Todos teñen intervención? Sí, moi ben. Pois entonces teñen ustedes, empeza Araúxo, Fernández e Rodríguez. Ten un tiempo de 3 minutos. Ten a palabra. Gracias. Vai me sobrar casi todo. No, eu simplemente era para dicir que isto de urxencia non ten nada, porque tiveron vostedes en o ano 22 para traelo a pleno, que ademais foron advertidos de que había unha directiva europea, logo deu lugar unha lei que daba un prazo para ter aprobado todo isto. Bueno, pasaron de todo e agora nos traen isto en casi con nocturnidade e alevosía en pleno Nadal, a ver se a xente así está outra cousa e se entera menos. Dende logo, eu non considero que isto sea urxente e vou votar en contra. Gracias. Ten a palabra, señor Fernández. Grazas, señor alcalde. Bo día e bo Nadal a todos. Nós tamén consideramos que este pleno non ten máis que a consideración de urxente, ten a consideración de oportunista, non? Porque que nos convoque así a presas, tanto para a aprobación inicial, que tamén nos convocou de maneira urxente, sin que o asunto sequera fora a Comisión Informativa de Asuntos Económicos. Este tamén nos lo convoca urxente, extraordinario tamén, igual que o anterior, sin que aínda o asunto a aprobación inicial fose a Comisión Informativa tampouco. É dicir, na seguinte Comisión Informativa que teñamos de asuntos económicos van ir os dous puntos, tanto a aprobación inicial como a aprobación definitiva. Digo de oportunista porque, bueno, xa vemos que vostede xa arranxou todo para que este punto fose aprobado, ca ausencia da concelleira Rocío Cambra. Entón, bueno, xa sabemos cal vai ser o resultado definitivo deste punto. Entón, non consideramos urxente este punto, máis que nada, máis ben consideramos oportunista, por lo tanto vamos tamén votar en contra da urxencia deste punto, nada máis. Moitas gracias. Pídolle que se absteña de facer pronunciamientos en nombre deste goberno e deixar de especular, que non somos do Partido Popular, vale? Por suerte. Por suerte para nós, sí. Ten razón usted. Por suerte. Señora Rodríguez. Entón, yo daría unha recomendación, e que non está usted tampouco o seu partido en situación de dar leccións a ninguén. Decía que non está o seu partido tampouco en
condicións de dar leccións a ninguén. En todo caso, o BNG, dende logo, vai rexeitar a urxencia por as razóns que xa se expuseron por parte de outros compañeros desta corporación, porque, dende logo, non hai urxencia ninguna. Tivo vostede 3 anos e medio para poder actualizar a ordenanza. Sabía vostede que se acaba o plazo e non fixo nada. Traela hoxe aquí non amosa máis que deixación de funcións pola súa parte, desleixo, abandono ou o que deixa en evidencia é realmente o afán que vostede ten con esta ordenanza, que é exclusivamente recadatorio e que ni siquiera obedece a lei que supostamente a inspira, por tanto, é simplemente querer recadar e facelo, sí, con nocturnidade, non porque pola mañán, ahora, con bastante mala fe, sí, e, dende logo, non parece de recibo que se nos faga vir aquí en datas que, ademais, é posible que incluso non estiveramos por estes lares para un pleno que, dende logo, non ten nada de urxente. A urxencia ten a vostede porque quere sacarse este tema de diante, aprobar a ordenanza pese a quen pese, pasando olímpicamente, ademais de todas as alegacións veciñais, e, dende logo, claro, está facendo tamén unhas condicións que sabe vostede que ten os dados trucados e vai gañar a partida, claro que sí. E o voto vai ser contrario, obviamente. Moi ben, me parece moi ben. Mire, o noso partido, señora Rodríguez, non está en condicións de decir nada. Somos un desastre. Eu invito a que donde gobernan co Partido Socialista que rompan e que os expulsen do goberno e que se queden ustedes solas gobernando, xa que son tan machotas. Así de claro. ¿Verdad? É fea. Pero é a verdad, pero importante é que rompan. Donde non lle faga falta ou non queiran gobernar, hasta esa antigua. Que mal gusta. Bueno, perdone. Sí. Pero volvemos ao de sempre. Volvemos ao de sempre. Cando eu estou do turno da palabra, os demais falan, interrumpen, e parece todo mal. Cando eles falan, hai que estar caladiños. Rompan co PSOE, donde gobernan, si tan mal lle vai. Así de claro, falou deso. Pero cálese un pouco, sea educada, cálese un pouco, cando falo eu. Cálese un pouco. Bueno, vamos allá. Votos a favor da ausencia. Votos en contra da ausencia. 8 en contra. Hai empate, hai que volver a votar. Repetimos, votos a favor da ausencia. 8 a favor. Votos en contra da ausencia. 8 en contra. Decide votar. Queda aprobada por voto de calidad da presidencia. Gracias. Esté calada, que non ten uso da palabra, muller, esté calada. Sea respetuosa co plenario. Vamos ao punto número 2. Expediente 3286 do 25, aprobación definitiva da modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa polo servicio de recollida, tratamento e eliminación dos residuos sólidos. Temos que votar a ratificación da ausencia por non estar dictaminada. Entonces, votos a favor da ratificación da ausencia da proposta. 8 votos a favor. Votos en contra. 8 en contra. Repetimos, votos de novo a favor da ratificación da ausencia. 8. Votos en contra. 8 en contra. Queda aprobado co voto de calidad do presidente. A proposta da alcaldía é a seguinte: unha vez aprobada inicialmente a taxa do lixo e exposta como preceptivo por un período de un mes, se recolleron varias
alegacións que, por outra parte, son prácticamente todas iguales, divididas prácticamente en 4 bloques, e aí teñen vostedes a relación das persoas que eu non vou aquí a relatar, pero que están da proposta de quen fixo alegacións. Por un lado, hai unha proposta de desestimación de moitas delas e a aprobación de outras, as que consideramos que se poden aprobar atendendo aos criterios técnicos municipales, dos informes técnicos municipales, que en moitos casos pois se recolleron, algunha bonificación que outra, etc. Aí as teñen. Eu non vou a ler a proposta, porque considero, ademais, que a teñen vostedes, son sobre casi 40 follas, sábese ben claro a quen se estiman e a quen non, e por que se estiman e por que non. Obran os expedientes dos técnicos aí, poden miralo, tuveron acceso ao expediente, de feito xa teñen claro o pronunciamento do voto, porque así o fixeron público, por lo tanto dou fe de que xa leeron todas as alegacións e son conscientes de todo o seguinte. Vamos a ver. Leer todo isto va a ser un... Sí, básicamente se trata de una vez resueltas estas reclamaciones, que es estimación y desestimación, tanto parcial como total, es la aprobación definitiva de la ordenanza fiscal. Estaría do punto... Decimos sexto. Decimos sexto. Definitiva, una vez resueltas esas reclamaciones presentadas, la modificación de la ordenanza fiscal. ¿En qué fue? Aquí. Decimos sexto. Aquí empezaría. Bueno, pues me traslado entonces ao punto 16º, que é aprobar con carácter definitivo, unha vez resoltas as reclamacións presentadas, a modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa polo servicio de recollida, tratamento e eliminación dos residuos municipales nos seguintes términos, unha vez incorporadas as mesmas a modificación derivadas das reclamacións presentadas, establecendo un sistema de pago por xeracións de residuos o elemental. Ordenanza fiscal reguladora, aí a teñen o artigo número 1, o 2, o 3, aí como queda. Eu non a vou a leer toda porque é extensísima e que a coñecen de sobra. Polo tanto, o que se propón a este plenario é a súa aprobación definitiva, estimando e desestimando as alegacións que en elas se recollen e posteriormente publicalas do boletín oficial da provincia para a súa entrada en vigor. Xa funciona, non? Vale, bueno, pois intervencións. Máis intervencións. Seguinte. Pida a palabra a señora Rodríguez. Ten a palabra. Ben, obviamente, si o Benegas anunciou o voto en contra porque non se pode traer aquí esta proposta de modificación que non modifica nada, prácticamente nada, e que deixa fora, dando carpetazo denegatorio á práctica totalidade das enmendas. Mentiu vostede cando dixo no pleno anterior que ia estudiar con detemento todas as achegas e hoxe ven aquí sen prácticamente aceptar nada, impoñendo a súa decisión de tasas. Nos íbamos a estar en contra porque non se contou ca veciñanza, non se tiveron en conta as súas achegas, non houve vontade de facer traballos ou de pasar ese trámite obrigatorio, recadar, sen buscar reducción do volume de lixo, nin aforro para o Concello, nin para os veciños. É contraria ao espírito da lei que supostamente di que a inspira, porque unha das prioridades debería ser a revisión da adaptación e adaptación do sistema de pago por xeración que permitira unha cota máis equitativa e aliñada co principio
principio de que quien contamina paga, porque a modificación da taxa non só debe permitir o equilibrio económico e financiero do servizo para o Concello, senón que tamén debe asegurar que o Concello poida cumprir cos seus compromisos ambientais, e esta ordenanza, dende logo, non incentiva absolutamente nada, e se receitan enmendas que van precisamente no sentido de incentivar que os distintos veciños e veciñas de Gondomar fagamos ese exercicio de reducir o lixo e de ter un Gondomar máis sustentable tamén. Ademais de isto, desestimanse porque non se dice porque non poden ser obxectivamente verificables neste momento, pero es que lle falta a vostedes un pouco de ambición, teñen unha visión moi cortopracista, unha falla de visión de futuro que é a que debería ter esta ordenanza, porque como dicen en algún momento do informe, debe permanecer no tempo, por tanto debe poder contemplar xa sistemas de control de canto liso mandamos a Sogama individualmente, ter colectores marróns, controlar o que botamos nos composteiros, tamén nos comunitarios, que é unha das razóns polas que vostedes dicen que non se poden facer alegacións nese sentido. E logo hai incluso diferentes respostas a alegacións semellantes ou casi idénticas, por exemplo, nas alegacións para o fraccionamento dos pagos. A mí se me di que eso está regulado nas bases de execución do orzamento, mentras que a outra persoa se lle di que é imposible por unha cuestión matemática de que as cuotas non dan igual se se dividen entre 4. Vamos, me parece o argumento máis de perogullo que se pode utilizar económicamente falando e que eso figura ademais nun informe económico nun concello. Dende logo, tamén observamos certa mala fe cando non se nos pode dar toda a documentación que necesitamos para poder facer unha proposta de taxas que se asusten ao equilibrio financiero ese que supostamente hai que buscar, pero nós non temos acceso a eso e vostedes non nos deron esa información porque esa aprobación inicial dixemos que viña escasa de documentación. Dende logo non se pode aprobar esta proposta e ao voto evidentemente vai a ser en contra. Moi ben, parece ben que sea en contra. Vinte vostede cando di todo o que di. Primeiro, non é certo que non se aceptaran as alegacións que puderon aceptarse, e cando di que non se pode fraccionar, que non é a palabra exacta, cando non se pode emitir o devengo de 4 recibos ou 3 o día interventora por un concepto matemático, que un céntimo é indivisible. Debería miralo aí. Pero, bueno, espere, que estou falando eu. Despois ten 2 minutos para facer o que queira. Entonces, ten os informes da interventora, ten os informes dos técnicos, que son os que contestan a estas cuestións que vostede di. E todas as alegacións que están desestimadas son prácticamente porque obedecen a eso, a términos de legalidade. Nada máis. Nos solo podemos decir que do estudio económico que está aprobado e da estructura de costes que tamén está aprobado e ratificado por a Consellería de Facenda da Xunta, agora, en alegacións, esos estudos non se poden ver alterados. Por lo tanto, eso é o que hai e obedece a términos técnicos, ni máis ni menos. Ten a palabra, señor Araúxo, pídama. Ten a palabra. Gracias, alcalde. Ben, eu non quería redundar nos argumentos que se deron, pero efectivamente é algo que xa dixen no anterior pleno, e aquí esta ordenanza non responde en absoluto ao espírito da lei ou da directiva europea que ven a dicir que quien contamina, paga. E isto aquí non ocorre, porque non é xusto cobrarlle o mesmo a unha persoa, a unha vivenda, cando o servicio que se lle presta é absolutamente desigual. É dicir, unha vez máis, o rural vai pagar o pato da súa estupenda xestión. Moi ben, siga por aí. Despois, entrando na ordenanza, pois, ben, é unha ordenanza que para nós ten 2 objetivos, basicamente. Un é o recaudatorio, que é evidente. De feito, vostedes o que fixeron en esa suba lineal foi convertir unha taxa nun imposto. Outra cousa é como adornan todo isto xurídicamente, verdad? Pero convertir unha taxa nun imposto, cousa que non é legal,
cousa que a OCU está denunciando cantidad de tasas deste tipo, destas subas, en cantidad de cidades que os tribunais veremos o que pasa. Ben, e logo o segundo objetivo desta taxa, que tamén é evidente, blindala legalmente ou xurídicamente contra posibles recursos, reclamacións, contenciosos administrativos, etc. Eso fano con un despregue de exemplos legais e todo eso, pero bueno, eso veremos se garante ou non esa blindaxe que vostedes presumen. Xa veremos, non? Ben, como lle dixen ao principio, tiveron dende o ano 22 para tratar este asunto, para consensualo, incluso para gradualo, para consensualo cos veciños, coas organizacións políticas, cos grupos municipais. Non o fixeron, nos traen isto da noite para mañán, xa digo, como dixen ao principio, dende logo con moitísima alevosía, non? Con tal de aprobar. E despois, así, entrando na ordenanza, pois hai algúns trucos, non? Por exemplo, dice que os comercios que poderán ter unha rebaixa naqueles casos que teñan un xestor que se encargue dos residuos. A ver, hai empresas que polas súas características xa os teñen, por lei, ben. Pero logo os demais, se eu teño unha tenda e quero contratar os servicios ou como se chame, de un xestor tal, ao final o que me compensa é pagar a taxa do lixo e non romper a cabeza con ese tipo de historias. Claro, eso é así. Admitiron un 10% de rebaixa no tema do uso do punto limpo, que nos parece moi ben, pero nós propuñamos moito máis, porque esta ordenanza, onde falla tamén, é precisamente no aspecto de non incentivar a reciclaxe e a compostaxe, en fin, a non produción de lixo. Porque esa é a clave, esa é a clave. Deixo unha pregunta encima da mesa: que vai pasar se o ano que ven a Xunta de Galicia decide non subvencionar os concellos o canon de Sogama? Esta ordenanza permite automáticamente aplicar a súa. Ben, isto é invotable. Invotable. Mire, vou empezar por o último, é invotable. Esta ordenanza é unha ordenanza que só cambia o prezo da tasa, porque evidentemente a ordenanza esta é unha ordenanza do ano 16, vale? Estamos no 26, pasaron 10 anos. Non lle vou decir eu en 10 anos o que subiron os prezos, a gasolina, o carburante. Por favor, este en silencio cando eu estou falando, que xa sabemos que usted sabe de todo. En silencio. Vale, como subiu tanto o servicio, é obvio que o lixo ten que subir. É obvio, suben en todos os concellos, non sube só en Gondomar, porque dá casualidade que en Tomiño se paga 120 euros. Aquí se vai a pagar 95. Vale? En Cangas, Moaña e Bueu, sabemos quen goberna, vais a pagar 126. E non pasa nada. E máis, os establecementos, un restaurante, etc., vai a pagar 2.000 ou 3.000 euros máis que aquí, en esas zonas. Do Morrazo, claro, porque o Morrazo é DIT. O do Morrazo, os establecementos pagan 3.000 euros máis e non pasa nada. En Gondomar pagan bastante menos, 3.000 euros menos, pero como goberna Paco Ferreira, é o que pasa. E iso é así. Claro, porque é un Morrazo. Hai que tela... Iso a ver como tragamos. Voulle decir máis. Esta ordenanza, que é do 16, ten menos bonificacións que a ordenanza actual, porque a ordenanza do 16 non tiña bonificacións por o punto limpo, por exemplo, non tiña bonificacións por ter un xesto autorizado. Mantéñase calada, señora Rodríguez, estou falando eu, vale? Non tiña estas bonificacións. Sin embargo, en esta ordenanza se recollen máis bonificacións das que tiña o 16. E saben quen aprobou a ordenanza de 16 cando era concelleiro de Medio Ambiente? Que o ano 16 o concelleiro de Medio Ambiente era Antonio Arauxo. Foi o que aprobou esta ordenanza. E, pero deixeme falar,
Deixeme falar, eu xa asumo que aprobei. Agora estamos falando do usted que é quen a critica. Do 16 aprobou usted esta mesma ordenanza que era bastante peor da que hai porque non recollía nin a mitad das bonificacións, sendo usted concelleiro de Medio Ambiente e daquela lle valía. Concelleiro de Economía e Hacienda era Pauliño del Río, de Cabe. Vale? Que tamén aprobou. E sabe, Pauliño del Río, incluído con quen fala e tamén con Araúxo, sabe que día escolleron para aprobar a ordenanza? Non esa solo, para aprobar todas as ordenanzas fiscales. O 29 de decembro do 16. Nos escollemos o 24, un pouquinho antes do Nadal. Íbamos a pola o 28, pero igual parecía unha inocentada, verdad? Sigue sendo unha inocentada. Pois hai que facer memoria. Entonces, que vostede diga que o 24 é un mal día ás 10 da mañán, eu creo que é peor día o 29 ás 8 da tarde. Creo, Pero, iso son opinións e cada un. O importante é como se aproba e que se aproba. O día 24, pois claro, é un día tranquilamente para aprobar unha ordenanza, para aprobar o que sexa. E aquí estamos aprobando unha ordenanza que vostede primeiro é que dice, a nosa nos ten acostumbrados, non? Transforma unha ordenanza en impuesto. Aí me gustaría que me aclarara que diferencia hai para usted entre un impuesto e unha ordenanza. Porque unha persoa que está en administración pública ten que sabelo. E despois, si se queda ca tasa, vale, decir que esta ordenanza é recaudatoria é como dicir chuvia mollada. Pois claro, todas as ordenanzas fiscales son recaudatorias. Porque o que pretende unha ordenanza fiscal é recaudar un devengo e cobrar un servicio que, por certo, a Unión Europea impón aos Estados miembros de que o servicio que presta a administración debe ser sufragado ao 100% por administrado. Xa non se pode aplicar tasas por debaixo, penalizan. As tasas deberían cobrarse hasta tal punto de que se cubra o servicio. Iso é o que di a Unión Europea. E nós non o vamos a facer, porque nós vamos a cobrar 95 euros por recoller o lixo cando a nós, para cubrir o servicio, había que estar por encima, posiblemente, dos 140 euros, para que fora a pre. Imagínense vostedes. Eu só vou dar un dato. Sogama nos vai a cobrar a partir deste mes, este ano, 108 euros por cada tonelada de lixo que le llevemos allí. 108 euros. Ben, vamos a contar unha familia media, de 2 personas, ahora nas compro de collo de 3. Unha familia dunha casa, canto creen ustedes que xenera de basura? Está calculado que xenera máis menos, tirando para baixo, 2,5 kg de basura por día. A de media. De media. Da igual, urbana ou interurbana. De media. De media. Vale. Si sumamos eses 2,6 kg, 2,7 kg de basura que xenera un domicilio por 2, 3 personas e o multiplicamos por 365 días, nos dá que gastamos por encima desa tonelada. Pasámonos dunha tonelada. Eso está calculado. Ustedes collan o domicilio e digan, na miña casa somos X, vou a por 2,7 kg, multipliquen 2,7 por 3,65 e dalle unha tonelada. Esa tonelada que eu lle recollo a vostedes e a levo a Sogama, ao Concello costalle 108 euros. E sabe canto van a pagar vostedes? 95. Por levarlle a Sogama. Agora hai que facer o servicio. Sabe canto vale facer o servicio da recollida do lixo en Gondomar? Agora mesmo 800.000 euros. Eso ten que salir das arcas municipales. Entonces, claro, cando se fala de que a basura é moi cara,
A mellor hai que empezar dicindo o que é moi caro é o imposto que nos aplica a Xunta de Galicia de Sogama, que por cada tonelada nos mete 108 euros. Que solo para pagar ese impuesto da Xunta, a basura debería cobrarse en 120, que son os cálculos que fai Tomiño, os cálculos que fai Moaña, os cálculos que fan todos os concellos, de por a basura por encima dos 100 euros, dos 120, dos 130, porque justamente eso dá para pagar Sogama. Eso dá para pagar Sogama. E despois, aparte, hai que facer o servicio da recollida, claro, os camións, etc., a limpieza. E eso, pois, nós aquí estamos falando de case 800.000 euros. Por lo tanto, claro, está moi ben decir que eu decía un día, a ningún alcalde lle apetece subir as tasas e os impuestos. Eu é a primeira vez que o fago en 10 anos de goberno. E a primeira vez que subo unha tasa en 10 anos. E esta é unha obligación imposta primeiro por a Xunta, primeiro por Sogama, e despois por as peculiaridades e por as necesidades do servicio. E con isto do lixo non se pode andar a xogar, porque se queremos ter un concello limpio, un concello a altura das circunstancias, pois eu creo que temos que pagar a basura, non queda outra, eu tamén a vou a pagar, obviamente. Non nos queda outra, e ainda así o esforzo que ten que facer a administración é grande, porque co que vamos a recaudar non dá para pagar o servicio. Por qué? Porque nós temos unha ordenanza que bonifica e bonifica ben. A utilización do punto limpio se ve bonificada. Os xestores autorizados, todos teñen dereito, todas as industrias teñen obriga de ter un xestor autorizado. Todas. Non é aleatorio. Un taller ten que ter un xestor autorizado para os residuos, para as rodas, para non sei que, todos o teñen. E nós o que vamos a facer non é dicir aquel que faga e que teña un xestor autorizado, vamos a descontar, non? Vamos a decir a todos os que por lei están obligados a ter un xestor autorizado e que se lle iba a cobrar a basura X, ahora se lle vai a bonificar. Esa é unha bonificación pura e dura sobre determinadas actividades, señor Araúxo. Non é que teñan a opción, non é opcional de ter un xestor ou non. O xestor teñen que telo. E iso xa damos por feito de que sí. Agora vamos a bonificarlle a esas persoas o lixo por ter un xestor. Non porque teña un xestor porque quere, porque lle obligan e porque é unha carga tributaria que xa se lle impón. Por iso vamos a bonificarlo, non por outra cousa. Entonces non é como di vostede. Está máis que claro. Tamén lle vou decir, eu sei de moitos concellos que as bonificacións son como as nosas. Nos, por exemplo, a entidade local de Morgadáns, a todos os seus edificios, non lle vamos a cobrar a basura. Non lle vamos a cobrar a basura a ningún cementerio, inda que se recolleu de quitar municipal, entendíase que era, sí, porque xa non se estaba aplicando a ningún cementerio, porque enténdese cementerio municipal todo aquel que está dentro do municipio. E non era, bueno, nunca se lle cobrou nin antes nin agora aos cementerios municipales, non se lle cobra as AMPAs, non se lle cobra aos centros culturales, sí, poden ter locales, non se lle cobra a ningún movimento asociativo, asociacións, ni nada. E esa basura, pois, hai que tela en conta. Tamén non se lle cobraba aos centros culturales que tiñan arrendado o seu local como actividade industrial. Non se lle cobraba. E foi unha aceptación, unha alegación que se aceptou. Como debe ser. Hasta creo que era súa. É dicir, os centros culturales de Couso, Chaín, Mañufe, Pilaza, todos os centros culturales non pagaban. Ningún. E se o tiñan en aluguer, eses locales tampouco pagaban, porque entendíamos que entraba dentro do contexto do tal. Entonces, unha alegación do BNG nos dixo que deberíamos cobrarlle a esa xente. E eu dixo, bueno, pois me parece ben. Por iso que tamén lle aceptamos esa, por lo menos. A dos cimenterios tamén lle aceptamos. A de modificar o IPREN tamén lle aceptamos ao PP.
de todo o que están presumindo. De todo. É a base de alegacións de outros, non do que vostedes... Bueno, pero vamos a ver, pero espere, despois fala vostede. Pero espere, porque, claro, aquí volvemos ao de sempre. Cando nós facemos unha ordenanza e despois escoitamos a veciñanza e as súas alegacións e decimos, pois está ben, teñen razón, e as aceptamos, nos critican, como é o caso. E se non as aceptamos, nos critican tamén. Nós facemos unha ordenanza. Os gobernos teñen que ter acción de goberno e presentar unha ordenanza. E despois esa ordenanza, para iso está a exposición durante un mes, e todas aquelas achegas que consideramos que son boas para a veciñanza, as recollemos. E as que non poden modificarse ou non se poden recoller porque son ilegales, porque hai moitas delas que son ilegales, porque a lei non o permite, porque a interventora municipal do seu informe que ten aí, que son 40 páxinas, vai dicindo as que se poden recoller e as que non. O di ela, non o digo eu. Isto obedece a un informe técnico e dice que non, e dice que non. E se non se recolleu, a ordenanza de un veciño onde decía de pasar 4 pagos de bengos, foi justamente o día interventora que non se pode facer porque sobra un céntimo. E ese céntimo non se pode fraccionar. E eu era unha alegación que, por suposto, quería aceptar, porque me parece ben, pero bueno, ela dice que non e baixo o seu pretexto. Pero bueno, isto aquí todos sabemos moito, pero bueno, a nós nos toca gobernar e nos toca tirar para adiante, que é o que hai. E desde logo entender e saber. Señor, pídame a palabra, señor Fernández. Ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Cabe dicir vostede que esta ordenanza levaba 10 anos sin modificarse e que se modifica para actualizar prezos prácticamente, home. Pois tamén podía actualizala para meter máis bonificacións e tamén aceptar moitas das propostas que lle presentaron tanto os vecinos como os grupos municipais, non? Nos nas nosas alegacións fixemos en base a 5 puntos, non? Que era a falta de justificación técnica económica das cotas establecidas, que xa denunciamos na aprobación inicial, onde considerábamos que o alcalde non era quen de facer un estudio económico financiero, aínda que estea avalado pola intervención, de que había unha desproporcionalidade no incremento da taxa, que acalaba un 74% como porcentaxe xeral, pero que para as vivendas que agora mesmo pagan 16,50 euros porque están a máis de 300 metros dos colectores, pois o incremento para esta xente vai ser dun 480%. Non, é dicir, van a pagar igual os 95 con algo euros, 95 e pico euros. Outra das alegacións que presentamos tamén nós foi a discriminación territorial de residentes das vivendas, non? Que versa sobre todo iso, en que hai moitas vivendas e tamén establecementos que non teñen o mesmo servicio que poden ter as vivendas e os comercios e os establecementos que están nas zonas rurais con respecto aos que están no casco urbano, por exemplo, ou que están nos núcleos de poboación. E tamén outra das alegacións que presentamos foi o que exixe a lei, que é o pago por xeración. É dicir, nós consideramos que a xente debe pagar polo que contamina, e non porque todo o mundo paga o mismo, contaminan ou contaminen. Non sei, aquí só recolle, vostede acaba de dicilo, só recolle o 10% de bonificación para xente que leva os residuos ou que fai 4 entregas durante o ano no punto limpo, pero non beneficia, por exemplo, as persoas que temos composteiro nas casas ou as persoas que fan compostaxe nos composteiros municipais, ou tampouco vostede, polo que pola redacción desta normativa, tampouco ten pensado instalar os colectores marróns para que a xente poida depositar neses colectores os residuos compostables, por exemplo. Entonces, esta normativa vémola un pouco escasa, non? Debería ser un pouco máis entrar un pouco máis en profundidade
en aspectos que debería este goberno ir implantando, e aínda que agora mesmo non teníamos colectores marróns, sí que podrían polo establecido aquí nesta normativa e ir implantando esos colectores según que se fixeran falta, non? E a última alegación que presentamos foi pola ausencia de novos mecanismos de posibilidade de modificacións, non? É dicir, o que estaba falando agora de que hai outras modificacións que no informe da interventora di que é autonomía do equipo do goberno implantalos ou non, e o equipo do goberno pois o que decidiu foi pois non implantalos nesta nova normativa. Entonces, con respecto a isto, o noso voto vai ser en contra desta aprobación. Moi ben, moitas grazas. Pois mire que alegacións presentaron vostedes. Bueno, hai un bloque de alegacións do PP que son todas iguales. É un modelo. Hai un modelo de plataforma e hai un modelo de BNG. Hai tres, máis ou menos, respetuosas como todas, pero as súas por facilitarlle as cousas, sí. Tamén ben pouco yo pediron, porque ao final 20 ou 30 alegacións levándolle as casas, mirando que ao final as firman ustedes e tal. Digo, a verdad. Perdón. Nos non asignamos ninguna alegación de ninguna persona. Espere, no, asignando a ustedes. Acabo de decirlo usted. Espere. Nos non asignamos ninguna alegación. Tranquilo. Usted debería entender, usted debería pensar primeiro antes de falar. Dixen alegacións que firman ustedes. Claro, firmas Paula, firmas Fátima, firman ustedes. No, quero decir que levamos alegacións a... No, pero, no, alegacións que firman... Dixo claramente, alegacións que firman ustedes. Usted e algún concelleiro máis. Vale? Bueno, hombre, hasta ahora... non son tan parvo, hasta aí chegarían as bromos. Unha cousa que lle leven un modelo, outra cousa que firmen por eles, que eu jamás se me ocurriría eso. No, eso non foi o que dixen eu, no, pero non me fallou o subconsciente. Dixen que firmaron ustedes, que alegacións que firmaron ustedes, vale? Saben que o público ten que estar calado, non? Como? Sabe que teñen que estar calados. É para reírse tanto que eu estou dicindo. Non se veña arriba, Manuela, tranquila. Non se veña arriba. Dios mío. Mire, voulle decir, vostede decía máis bonificacións, xa se fixeron, por suposto, desde logo. Falaba tamén de implantación de máis medios técnicos e todo eso, xo sai. Espere primeiro que ten que esperar vostede a licitación que está en marcha para falar do servicio, o pago por xeneración está recollido co punto limpio, o sea que tampouco a distancia do rural. Ustedes falan moito, pero cando gobernaba o PP, non lle quero decir como estaba o servicio do lixo. Había un contenedor en Prado atado con alambres e sin tapa, outro da Portavedra, e se recollía cada semana. Vayan agora. Por suposto que vamos a cubrir ese servicio, pero tamén lle digo, vostedes fan moito fincapé en que o rural está máis desatendido co centro urbano, pero tamén lle teño que decir que é bastante máis caro recoller o lixo do rural que do casco urbano, porque non é o mismo recoller o lixo aquí en Gondomar cun camión que mandar un camión todos os días a Prado a recoller o lixo. Eso tamén ten o seu gasto, E que quere que lle diga eu dos que pagan 16,50 € por a basura, por recoller a basura? Se lles parece lóxico que unha persoa pague €1 ao mes para que lle recollan a basura da súa casa e que lle parece moito que lle vamos a cobrar, pois entonces é que non entendemos nada.
porque partimos da base de que, primeiro, eu non lle vou a cobrar a nadie. Como Paco Ferreira non lle vou a cobrar a nadie. A administración local de Gondomar vai a cobrar os servicios veciños que lle presta, porque non hai maneira de prestar o servicio gratis ni máis barato. A mellor o que tiñan que empezar ustedes é por pedirlle a Sogama que non lle cobraran nada aos veciños de Gondomar por levarlle ali a basura. A mellor Sogama tiña que ser un servicio gratuito, bonificado e todo eso, para que fose moito máis barato reciclar e compostar. Porque, claro, se Sogama fora un servicio a altura das circunstancias como é un servicio en outros sitios de España ou de Europa, posiblemente non sería mellor. Pero como Sogama ainda sigue con 2 plantas en Galicia e o único que fai, en vez de reciclar e queimar, pois é normal. Como non ten infraestructuras, o que ten que facer é mandarlle estacazos aos veciños. 108 euros por tonelada cada vez que ya llevemos allí. O sea, eso sí que é unha máquina de recaudar, porque cada vez que entra o camión ali o pesan e lle clava 108 euros por tonelada. Agora, claro, nós temos que encargarnos de recoller todas esas toneladas por todas as casas en un municipio de 75 kilómetros cuadrados e porllo en Sogama. E iso conleva un gasto tremendo. Tremendo. Eso é máis de 1 millón de euros xa facer ese servicio. Máis de 1 millón de euros. Iso costa ao Concello máis de 1 millón de euros. Vai a contar ao Concello 1 millón e pico largo. Veremos ahora da licitación, das ofertas. E despois hai que porlle encima 600 ou 700 mil euros máis para Sogama. Entonces a basura é o que hai, é que están todos os concellos. Eu non sei por que ustedes, en vez de ser solidarios e en este caso remar todos a unha, porque se dice é que só pasa do Concello de Gondomar, pero que vayamos a donde vamos, a basura é máis cara que en Gondomar. Es que é máis cara. Acaba de subir ahora a basura a Bayona e é máis cara que a de Gondomar, e a subirá a Nigrán, e a subirán todos os concellos, salvo que estén dispostos a perder o 80% do gasto do servicio. E vendrá a Europa que lle pondrá as pilas. Entonces, eu creo que aquí 95 euros de basura ao ano é o mínimo que temos que pagar, é que menos e perdemos cartos. Eu sinto moito, non hai máis volta. Eu non teño ningún interés en subir a basura, pero non queda outra. E se estuveran ustedes aquí farían exactamente o mismo. É máis, dentro do ano e medio vai haber eleccións. Eu vou a mirar cantos de ustedes levan do programa derogar a ordenanza fiscal do lixo. A ver cantos levan derogar a ordenanza fiscal do lixo abusiva e arbitraria do señor Ferreira para implantar unha ordenanza nova que bonifique todo. Esa mirarán. A ver. Alguén ten intención de un turno de réplica? Ben, pois pida a palabra. Ten a palabra. Acabo de decir vostede exactamente o que se lle ocurriu a ordenanza que lle deu a gana a Paco Ferreira. Non sei como diso, pero eso é exactamente o que vamos a... Non é a Administración Municipal de Gondomar vai lle cobrar aos veciños unha tasa, non, é a tasa que decide Paco Ferreira que lle ten que cobrar a Administración aos veciños. Mire, vostede fala antes de canto subiu a vida. O IPC acumulado de 2016 a hoxe é do 27, aproximadamente 27 con algo, 27,2%, que daría unha subida ás tasas de vivendas até os 70 euros, non máis. Esa sería a tasa, digamos, que deberíamos, e ni siquiera podemos decir que os salarios se vayan subindo igual que o IPC, ainda así non sería todo xusta que debería. Pero, bueno, en todo caso, deixan vostedes fora de esa ordenanza, porque o do punto limpo meteuse porque o metemos as persoas e organizacións que meteron as emendas porque vostedes non o contemplaban, pero deixan vostedes fora o da compostaxe, que é precisamente o lixo que mandamos a Sogama. Se nós non
poñemos as ferramentas que o mellor non as hai hoxe, pero habrá que poñelas en práctica e debe recollerse na ordenanza para que cando as teñamos podamos bonificar a xente precisamente por eso, porque a única forma, se a Xunta sigue cobrando esa barbaridade, de reducir os custes, porque o 50% do custe total do servicio, dixo vostede no pleno anterior que era precisamente o canon de Sogama, a única forma de reducilo é precisamente mandando menos liso a Sogama. Se vostede non incentiva esa reducción, obviamente non se vai producir e, por tanto, cada vez pagaremos máis. E por riba, aínda que se producira unha reducción, vostedes non queren introducir na propia ordenanza a revisión anual para que, se sube, obviamente teríamos que pagar máis, se baixa, deberían bonificarnos. E iso non vai ocurrir durante o tempo que dice a propia informe da intervención, que a ordenanza ten que perdurar e non se pode modificar hasta que se traia outra vez aquí no próximo goberno, que traeremos a modificala. Sí, a traeremos. En todo caso, vostede deixa, por exemplo, servicios fora como porta a porta ás empresas, precisamente para que se poida reducir a produción de papel e de determinados lisos, mais tamén deixa fora unhas bonificacións a aquelas locales que teñan restaurante para que esa comida, por exemplo, que sobra, en vez de ir ao liso, se poida dedicar a entidades de fin social que necesiten esa comida sobrante para non tirala. Bueno, cousas tan simples como esta quedan fora. E por encima, logo, dice que, pero espere, vostede dice que a interventora dice que non se pode. Dice a interventora en 13 dos 16 puntos. Desde un punto de vista técnico, corresponderá a autonomía na elaboración da proposta por parte do goberno municipal estimar ou desestimar as bonificacións presentadas polos interesados. A interventora non dice que non se poida, dice que cousa de vostedes se as queren meter ou non, e vostede non as quere meter, está claro, nada máis. As bonificacións para tocar a tabla hai que volver a cambiar a estrutura de costes e o informe. E claro, non pasa nada. Vostede... Bueno, pero espere. No, eu non lle... Yo non le... Pero vamos a ver, si eu lle quero... Que sablazo? Sablazo van lle dar a ustedes en Cangas Boa Moaña a xente. Non fale de outros concellos, fale dos seus. Pero que... Pero espere, déixeme falar, pero vamos a ver, pero si vostedes que son la repera, es que, a ver, el BNG es la repera, nunca se equivoca, pero despois o BNG en Tomiño, chegas aí a Tebra, ao alto, chegas aí ao alto, ao Monte Tetón Baix, iso é Tomiño, aí a basura se paga 120, nós pagamos 95, 25 euros máis que nós, Tomiño. Claro, si vamos a... Sí, aí non pasa nada, aí é o modelo perfecto, é un mundo idílico e todo eso. Aí gobernan os seus. Espere, pero déixeme falar. Do Morrazo meteron todo eso así, armouse o Cristo que se armou. Do Morrazo págase 126 euros. Do Morrazo págase 126. Do Morrazo, porque a diferencia entre Cangas, Moaña e Bueu con Gondomar, ali teñen playa, nos non. Entonces, sin embargo, un establecemento ali paga 3.000 euros, nos aquí pagamos 700. Pero e ali? Ali, quero dicir, eso é o BNG da provincia de Pontevedra, onde está usted? Usted é o BNG de Pontevedra. Está da Diputación, representando o BNG, está dos órganos de goberno, traballa para o BNG, o sea, todo eso, pois xa está, é o seu BNG. E en Gondomar quere pôr unha basura que non cubra nin o servicio, nin dé para nada, con unha sola intención, para ela quedar ben, como dicindo, yo non vou a cobrar a los vecinos, e Paco Ferreira é malísimo. E iso non ten outro significado. E ya está. E agora, pois é o que hai. Porque se quere ter un servicio cerquiña da súa casa, se quere que o cementerio de Peitiero non pague a recollida das coronas e das flores e todo eso, que non paguen nada, nin que pague o seu centro cultural, cando ten festas, cando hai comidas, cando hai cocido, todo eso que vai ao contenedor, sabe? Todo eso que metemos, que despois vai a
a Sogama, eso es gratis. Pero eso es gratis, eso es gratis, eso es gratis. Pero déixeme falar, eso es gratis, claro, eso es gratis. Eso, pero por favor, déixeme falar, eso es gratis. Cando hai comisiones de fiestas e se lle poñen os contenedores e non pagan nada, os centros culturales e tal, eso é todo gratis. E al final de algún sitio ten que salir. Claro, hai que pagar 95 euros de basura. Sí, queres ir ao punto limpio e reciclas ali 4 veces e te recogen os datos, tens unha bonificación, tens un xestor autorizado imposto por lei, pois te lo vamos a descontar. Non chegas ao IPREN, eres familia numerosa, tens unha discapacidade, eres unha familia monoparental, pois non pagas. Hai 20.000 bonificacións da ordenanza e ya está, e lo hai que leer. Porque, mire, eu poño un exemplo, fíjate ti, hai unha alegación que fai Araúxo que en vez de baixarlle o lixo a xente, súbello. No, porque os establecementos grandes lle sube, pero pensando do froiza dos bancos. Pero hai establecementos que non só son o folio dos bancos, hai talleres, está Pasaxe, está, non quero dar nombres, aquí en Gondomar hai varios, Con xestores autorizados. Sí, e que? Con xestores autorizados, e que? Xestores autorizados que non nos recurriu, que non alegou usted os xestores autorizados. Esa non é súa, Esa non é súa. Usted o que fai a moitos talleres de Gondomar sube o doble a basura. Sí, non se entera. E é máis, e depois súbelle, voulle decir máis, depois súbelle a un montón de xente, porque dice, todos aqueles establecementos industriales e tal, que non teñan actividade, quero que le bonifiquen con 50%. E digo eu, pero si sale máis barato xa, porque da ordenanza pon os establecementos industriales, comercios, etc., que estén cerrados, pagan como un domicilio, pagan 95. Si da outra maneira iban a pagar 400, si lle desconto 50%, pagarían 200. E estáis subindo a basura a todo. Estuve a punto de aceptarlla. Pero non, creía que era injusto. Pero iso sabe por que pasa? Porque non se lee a ordenanza. Claro. O sea que é outro debate que se lle fago caso a usted, lle mete un sablazo a todos os de Gondomar porque lle sube aos comercios grandes e lle sube a todos os que non teñen actividade, por un exemplo. Mire ti, eu xa non quería nin entrar en eso, pero xa como di, porque aquí só me equivoco eu, parece ser, e podía ter máis exemplos, pero non quero. Podía por exemplos incluso de outras tantas alegacións que non se pensan. E a cousa é que é moi sencilla. Hai que pôr un precio por da basura que sea razonable. As casas pagaban 55 euros e van a pagar 95 e sube 40 euros. E sube 40 euros ao ano. Pero é que 55 euros non hai concello que pagara 55 euros aquí. É que xa non hai. Si me dices, subimos, digan ustedes que concellos de toda a contorna pagabas 55 euros por a basura. Nadie. Nin Bayona, nin Gondomar, nin Nigrán, nin Vigo, ningún. E entonces, xa pagábamos moi pouco e agora vamos a subir a 40 euros, pois tendremos que facelo. E agora ustedes me podrán criticar de que a basura non funciona, de que os contenedores están sucios. A nosa pretensión da licitación é por máis contenedores, chegar a recollida a todas as casas con vehículos adaptados ás características da vía. Levamos 3 composteiros individuales comunitarios. Aquí temos 1000 composteiros individuales das casas. Seguimos facendo mini puntos limpios por todas as parroquias. O sea, traballamos do reciclaxe. E porque en todas as parroquias hai mini puntos limpios. E se non está o noso que vai rotando por todas as parroquias. E depois temos un punto limpio que funciona. Temos unha recollida, é que eu sempre digo o mismo. Temos unha recollida, un servicio do punto limpio, que isto, eu creo que a xente non é consciente. Ti chamas a un 900, que é unha chamada gratuita, e lle dices á persoa, ven má casa a recoller un colchón. E dicenlle, dígame a dirección e o sitio. Tal día, tal hora, e tal. E aparece un operario con un camión a recoller o colchón. E te dice, non paso por aquí e non
non se vai a casa porque non pasa por familia. Ben, xa falou Manola porque non aguantaba máis de 2 minutos sin falar. Entonces ten que falar para decir algo e deixar quedar mal o rapaz do camión e ao servicio que según ela pois non vai. Eu debe ser das poucos casos que o servicio 900 do punto limpio quede ca persona e non lle aparezca ali. E ademais tamén lle digo que lle dicen señora, pois saque el colchón o señor e lo pone aí en la puerta, que ao largo da tarde pasa a recollelo. Eso A mí o que me dice que o deixe en un sitio determinado. Que me parece... en la puerta. No, pois non sei o teu sitio determinado onde é. A mí dice, deixo aquí, no. Sí, mandancho levar a un punto, ¿no? Sí, pois no. Pero que me parece ben. Pues no, es que no es así, non cho podo aceptar porque non pasa, porque non pasa nunca, no. Dicen que cho deixe da porta da casa. Bueno, no, vale. No, sí, pues bueno, será porque... Deixalo ali, na subida ao conde, e ali o dice a tal hora. Bueno, Pero estou de acordo. vives ali ao lado, Pero non estou criticando iso. deixalo quedar ali, e xa está. Deixancho da porta, deixancho, si depende de onde vivas, se o camionete non entra, bueno, pues deixalo, vale o carretillo, pero vancho a buscar a casa. Que canto vale hoxe en día chamar a un transportista e dicirlle que veña a túa casa a buscarche unha lavadora, un non sei que, un colchón e tal, e que cho leva a punto limpio. Canto vale ese servicio? E é un servicio ilimitado. Entonces, eso todo son 95 euros ao ano. Ter un servicio de punto limpio onde podes tirar as cousas. Ter un servicio a domicilio onde che veñen a recoller as cousas. Ter un servicio onde pons a basura e xa tiran e xa levan. Alguén pensa que se pode ter todo iso gratis? É unha administración. É unha administración que depois o que necesita é ter cartos para poder facer obras, servicios e demais. Es que mire, que no, que ustedes vayan a votar en contra desta ordenanza, eu digo me dá exactamente igual, pero é un despropósito, porque é unha ordenanza que se vai a pagar 40 euros máis o ano despois de non pagar nada desde hai 10 anos que non se subiu, con un servicio que funciona, con unha implantación de contenedores por todas partes, de puntos limpios, de composteiros individuais, comunitarios, limpieza diaria, se van a limpiar incluso os torreiros das festas moitas veces, non se cobra nada a movimento asociativo, centros culturales, pois é un servicio malísimo. Pois nada, 95 euros é un servicio moi caro. Sin embargo, Netflix todos os meses 25 non é caro. Eso non é caro. Moi ben, pois nada. E despois, ainda por encima, cando sabemos que cando levamos a basura a Sogama, é dicir, o que pagamos aquí non cubre nin para pagar a basura que entra ali. O que decía antes, un domicilio que genere 2,5 kilos de lixo cada día é unha tonelada. Esa tonelada levada a Sogama son 108 euros. Esa persona que paga 95, como genere 2,5 kilos de lixo que genera moito máis, cando o Concello lle colla eso e o leve a Sogama, ainda ten que pôr bueno, fagan as contas, 95, 108, vale? Iso ainda lle sale caro, pero bueno, nada máis. Eu non sei se quedaba algunha intervención, non sei, a súa, non? Moi ben. Pois vamos allá. Ten a palabra. Mira, ahora funciona. A ver, alcalde, todo o mundo sabe que unha taxa está vinculada sempre a un servicio que se presta, verdad? Claro. Ben, e os impostos é para sufragar os gastos da administración, da que sexa. Iso é de primeiro de... Entonces, esta é unha taxa. Esta é unha taxa, entonces. No, convertiron a vostedes
aplicando unha tarifa plana nun imposto, porque os impostos son así. No. Pero É para pagar un servicio, acaba de decir usted. A diferencia dunha taxa dun imposto é que a taxa é para cubrir o servicio. Cambian o sistema Que no, hombre. Da igual, mire. Ninguén, eu dixei no anterior pleno, e ninguén, eu creo que ninguén dos que estamos aquí sentados nos opoñemos a que se paguen, a que teñamos que pagar os servizos. Eso é así. Estánse opondo non votando esta ordenanza. Teñen que ser xustos. Esa é a diferencia. Teñen que ser xustos. E non é o caso. Mire, o modelo Sogama é un modelo obsoleto dende o primeiro momento que o implantaron. Verdad? Obsoleto e medioambientalmente agresivo. De acordo? Vale. Ninguén cambiou ese modelo, non sei por qué. Aí sigue. Eu creo, díxeno tamén no anterior pleno, e volvo a dicilo, que a solución dos concellos pasa por incentivar, que eso debería ser unha cuestión implícita na taxa, incentivar a non produción, a reducción e a reciclaxe dos residuos. No rural, créanme vostede, no rural, eu tiro o lixo unha vez cada 15 días, pero o que tiro é plástico, latas e o papel. O resto da materia orgánica levo anos sin tirar o lixo nada. E como a min me consta que fai moita xente. Por iso lle decía antes que no urbano é outra historia, porque ainda non chegamos aí. Quero decir con isto que a taxa debería de ter un objetivo que era incentivar esa reciclaxe e esa compostaxe, etc. Que non a ten. E iso hai que facelo coas bonificacións que se propuxeron nas alegacións que vostede non admitiu, verdad? Entón, ese é o gran problema. E o punto limpo, que eu dixen no anterior pleno, e é o meu discurso de 10 anos, o punto limpo ten que ser un elemento independente, incluso competindo coa recollida ordinaria do lixo. Porque a única maneira que temos neste momento de eliminar lixo en Sogama é usando o punto limpo. Usando ben. E máis, e tamén yo deixo aquí, vostedes que están na Mancomunidade do Valmiñor, vayan pensando nun modelo máis ampliado de punto limpo, chámeselle unha ecoplanta, tipo, etcétera, para a comarca, para empezar a quitar todos os concellos esta historia. Vaya pensando neso. E isto, a taxa que vostede trae aquí, non recolle absolutamente nada deso. Moi ben. Imposible. Esgotadas as dúas intervencións, posible. Non interviu de segunda? Vale, perdón. Apaga, Arauxo. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Decía vostede antes que vostede non vai cobrar a ninguén, senón que é a administración pública quen cobra. Sen embargo, cando se entregan unhas axudas a rondallas, é Paco Ferreira que na entrega. Non sei, debería tamén aplicarse o conto, non? Vostede di que é Sogama quen subiu o canon de pago, pero obvia decir que foi o goberno central quen lle impuxo unha tasa para que foi o que motivou a suba dese canon. Despois tamén decirlle que nós neste expediente, unha cousa que me quedou antes porque por falta de tempo non me deu tempo de dicilo, notamos en falta o informe do secretario municipal, porque según o Real Decreto 128 de 2018 no punto 3.3 artigo 3.3d di que é necesario o informe do secretario municipal nas modificacións das ordenanzas municipais. En todo caso, emitirase informe previo nos seguintes supostos: aprobación ou modificación de ordenanzas. Aínda que sí que existe un informe na aprobación inicial, pero é outra aprobación, é dicir, estamos ante unha nova aprobación que é a aprobación definitiva. Por lo tanto, nos consideramos que o informe da Secretaría Municipal para a aprobación definitiva dunha ordenanza, incluso que se hubiera emitido un inicial, debe ser emitido, porque ese informe o que nos dice é o asesoramento legal preceptivo, que é unha garantía xurídica fundamental na elaboración de normas locales e atende a reclamacións requirindo nova validación, especialmente en materia tributaria, onde debe ser claro e esencial. Nos consideramos que son distintos momentos diferentes do procedimento e, por lo tanto, botamos en falta ese informe do secretario municipal. Nos, por ese motivo,
vamos a pedir que o punto quede enriba da mesa para que se incorpore o expediente ese informe que nos garantice a legalidade en materia fiscal das alegacións introducidas nesta normativa e das revisións que se fixeron a esta normativa para esta nova aprobación, que cambia un pouco o que a aprobación inicial e, polo tanto, que o secretario debería emitir un informe que nos garantice a legalidade deste procedimento. Entonces, formalmente solicitamos que quede enriba da mesa este punto para que se incorpore o expediente o informe do secretario municipal. Moi ben, se non, acabouse o tempo, xa, entendido. Nada máis. Sí, é iso. Neste caso, Bueno, o secretario ten a palabra. sí. En el caso de informes previos, se refiere a la aprobación inicial, en este caso en nuestro Real Decreto que regula nuestro régimen jurídico de habilitados nacionales. Por lo tanto, aunque entienda que haya dos momentos, una aprobación inicial y una aprobación definitiva de resolución de alegaciones, realmente la aprobación definitiva se entiende incluso si no hubiera alegaciones, definitivamente aprobada. Al haberlas habido, se han resuelto y se aprueba definitivamente. Por lo tanto, se tiene que volver a pleno precisamente porque ha habido alegaciones durante el periodo de 30 días hábiles, pero no es preceptivo informe de secretaría en ese momento, sino que en las ordenanzas, no solo fiscales, sino generales y reglamentos, como reglamento orgánico municipal, es obligatorio informe previo, pero desde el informe previo antes de la aprobación inicial. Entonces, esa sería la creación. Referido a este que nos garantiza entonces que as modificacións introducidas na normativa están legalmente introducidas? A interventora. Ha habido informe de intervención. Este grupo presentará un recurso a esta aprobación. No. Vale, eso pode facelo. Teña cuidado que pode salir condenado en costas outra vez, Que Paula xa saliu a pagar 1.000 euros. Ben, pero de todas formas hai unha petición para que hai unha petición para que quede encima da mesa, da igual que sea razonada, sin razonar, tal, hai que votala. Bueno, independientemente de que teña razón ou non, me pregunto que se hai unha petición de que quede encima da mesa hai que sometela a votación. Entón vamos a sometela a votación. Votos a favor de que o punto quede encima da mesa? Votos en contra? Hai empate. Votos a favor que o punto quede encima da mesa? Votos en contra? Bueno, está claro que están alineados os astros, Dígase o que diga. Todos contra... Ala, venga, a falar. Venga. Todos contra Ferreira. Vamos. Venga. En este caso, en contra, no. Contra. Votos a favor da aprobación da ordenanza? Votos en contra? Votos en contra da ordenanza? Votos a favor da ordenanza? Queda aprobada. Sigue sendo a ordenanza de Ferreira contra... Buenos días. Unha cousiña que quería pedirle que retirara, por favor, eso de que as mulleres do Venegas son machotas. E os homes... Mira, as mulleres do Venegas son machotas e os homes machotes. E os homes machotes. Machotas, que sería o feminino de algo que é masculino. Non sei. Bueno. Independientemente de... Pois xa está. Eu... Non, machotas e machotes é o mismo para min. E non é nada peyorativo. Todo o contrario. Bueno. Sí.